aquí había bandas de gaiteiros e de música, pero é sobre todo unha festa onde se reúnen moitas familias e moitos amigos que veñen así de fora. Está moi ben, o tempo axuda, entonces genial. Pois viñen pasar aquí uns días de vacacións e agora veño con uns amigos a comer aquí. Pero non é a primeira vez que ves. É a segunda, pero a primeira foi noutro campo, xa fai moitos anos. Pero aquí estáse millor debaixo dos árboles e todo, estáse millor. Empanada trouxeste. Empanada, pulpo, roscón, a tarta de todo. O prato principal sería a empanada, fixemos unha de carne e unha de torriscos. Traemos tamén un poquinho de embutido, rollo, tortilla. Despois tamén traemos de postre cañas, pitisús de crema. Un poquinho de todo, así un mix, un variado. De onde veñen estas empanadas? De chantada, por supuesto. Chantada. Sí, por supuesto, de chantada. Bueno, esta de Torriscos é moi peculiar e moi particular desta zona de aquí, da Ribeira Sacra, do interior de Galicia, non? Sí, é moi típica, sobre todo a zona de chantada, é o que máis se consume. Antiguamente o porco era o que máis salida tiña, entonces está moi boa. Sodes de chantada todos? Sí, de chantada. Cando vides así en pandilla relaxada. Sí, nós vimos aquí aos relajados, xa os tumultos cunha edad xa van chegando. Pero sí. E cal é o plan do día? Pois nada, vir pasar o día, comer entre amigos, pasalo ben, beber e estar aquí hasta que o corpo aguante, acabando as festas. Quen ves? Pois xa ves, se queredes, se gustades, invitámosvos. A posibilidade de vir en bus, que haxa un bus continuamente, pero logo tamén o espazo para a xente que quere vir camiñando, porque é a primeira vez que veño, non sei como sería antes, pero probablemente a xente viña camiñando, non? E hoxe é complicado vir camiñando, entón cuidar iso sí, creo que sería igual que tratamos de cuidar o entorno, cuidar a paisaxe. Toda a xente se senta en sillas de plástico, hai demasiado ruido, e perdese un pouquiño o que era moi noso, non? E que teríamos que tratar un poquinho de cuidalo máis, non? A música tradicional e non deixarnos aí embobar por esta necesidade de ruido continuo, non?